Ola, boas tardes. Coa dispensa do señor presidente, díceme que empece a sesión, eu así o faigo. Como saben, esta en parte unha conferencia, en parte unha presentación do libro que escribeu Xosé Carlos Arias, que aquí o teño presente, un libro máis ao autor, El tiempo es oro, economía política del nano segundo. O título a mí me parece moi atractivo, o autor xa o coñezo há moito tempo, ou despois de lelo teño a mellor opinión del que tiña antes, e, por tanto, todo vai a favor. Isto quere dicir que estou agradecido por ter esta oportunidade de compartir con ele, con vosco, a presentación, o debate, eventual debate, sobre este libro. Por qué? Porque é un libro que trata de cousas que nos afectan a todos hoxe, ou mañá, ou onte, pero non é un libro de especulación dun académico que quere resolver un teorema para ser aspirante a Premio Nobel de Economía, nin é tampouco un libro que sexa unha ocurrencia, senón que é un libro ben fundamentado, con unha bibliografía ben traballada, mesmo moi plural, de bibliografía non só económica, tamén, en algún caso, historiográfica, tamén de cine, de literatura, en fin, que é un libro que permite ser lido con bastante proveito. O título primeiro é ben clásico e non fai falta explicalo. El tiempo es oro, creo que xa dices ti aquí, que é de Benjamin Franklin e, por tanto, é verdade que é unha das esencias da sociedade capitalista contemporánea. O que non é tal esencia da economía capitalista contemporánea é xustamente o que a segunda parte, o subtítulo, que é Economía política del nano segundo. É un principio, como a veces convivo nunha tertulia con un físico que é experto en nanosegundos, dixo, bueno, isto debía ser ti e tal, pero despois entendín que podía tamén interesarme a min este libro e, por tanto, é polo que o segundo motivo polo que agradezo estar aquí. Tamén por outra razón, non só a personal, de que coñezo o autor xa desde os tempos de Lugo, que eu morei en Lugo un tempo, e ele ainda non sei se estudiaba daquela, creo que xa na universidade, pero ainda non acabara esa carreira. Por tanto, sempre o seguí nos seus artigos, nos seus textos. De feito, algúns dos que publicou con Antón Costas tirei moito proveito deles. En fin, toda a súa traxectoria, como dice o subtítulo, non de política económica, senón de economía política. Non sei se estou no certo, pero a mí gustaríame insistir máis nesto, é dicir, que este é un autor, é unha persona que trata de entender a economía política desde o punto de vista dos principios, das doctrinas, dos obxectivos que marcan o devir dunha sociedade e non das políticas económicas concretas, aplicables, poden ser moi importantes, moi necesarias, pero que son outra cousa. Hai moitos... O libro, que é bastante extenso, ainda que está en letra grande, por tanto, para a miña edad, xa está moi adecuado para ser lido, trata moitos temas, 5 grandes capítulos, me parece, que teñen que ver con algúns problemas que se repiten de forma casi sistemática en todos os capítulos e que son como o leitmotiv que rixe o libro. Por unha parte, a idea da aceleración. A aceleración nos tempos nos que vivimos. O ritmo dos acontecimentos que non deixa nin pensar. A impaciencia que nos domina. A palabra impaciencia me impactou moito porque eu ler hai tempo unha reflexión, claro, aplicada á política, exposta por o militar portugués Ernesto Melo Antunes, cando no anos 75-76, referíndose á situación na que estaba Portugal despois de toda aquela explosión de cercanía ao paraíso que tuveron nos 74-75, chegou á conclusión que os seus colegas de armas eran bastante impacientes e que a impaciencia era contrarrevolucionaria. Unha especie de xarabe de realismo nun contexto que non invitaba tanto. Pois aquí a palabra impaciencia tamén se usa a palabra
capitalismo impaciente, turbocapitalismo, finanzas relámpago, finanzas blitz, como se fora a Blitzkrieg dos alemáns da época de Hitler. Por tanto, a aceleración é un concepto que está constantemente presente. A mí me importa moito suliñar isto, porque, sin que nos demos conta, hoxe estamos asistindo, así velo directamente, ainda o vimos onte, co que fixo o presidente dos Estados Unidos, a parte de outras consecuencias, pois que unha aceleración do ritmo da historia, podemos decir. En segundo lugar, que usa moita palabra tamén desmaterialización. É dicir, que agora as cousas importan menos que a información, que os datos, que a forma de correr en estes datos polas redes que sexan máis ou menos viables, xa corren sempre. É dicir, que hai unha desmaterialización das finanzas, dos servizos. Isto está conectado tamén co dataísmo, cos microdatos ou megadatos, cos big data, con todo isto que nos invade. Eu non sei, claro, estando aquí sen embarro non podo falar disto, non me atrevo, pero si podo dar polo menos un perfil así, digamos, cuantitativo. Descubrín, lendo sobre estas cousas, que hai só nos Estados Unidos 2.790, unha cousa así, centros de datos, que almacenan datos de todo o mundo. O segundo país que almacena datos é a Alemania con 440. Non sei se estou no certo, se estas estadísticas... Non importa se son verdade ou non verdade. O que importa é a atención que se lle presta a esta mercancía que non sabemos que é mercancía, que son os datos, e que se convirten nunha materia, case unha mercadoría. E, por tanto, é unha economía que en parte está non só acelerada, senón desmaterializada e basada en datos que non coñecemos, pero que sabemos, intuímos como son obtidos, pero non podemos evitar que sexan obtidos. Está esa imaxe que propagou Yanis Varoufakis, según a cual hoxe o xénero humano na práctica, porque hai 7.900 millóns de persoas no mundo, casi todas conectadas a unha terminal. Por tanto, somos todos clientes, usuarios, fornecedores de datos. E dice Varoufakis, agora estamos vivindo nun tecnofeudalismo, é dicir, nunha situación na que, claro, non sei se o sabía Varoufakis, na época medieval, o feudalismo basábase sobre todo na prestación de traballo gratuito, chamado que se chamaba corveas, ou senaras, ou sernas, ou searas. Isto significa que agora tamén nós somos como uns traballadores gratuitos que prestamos unhas sernas, ou searas, ou corveas, a un señor que non coñecemos. Pode ser moi feudal, que é moi grande, pode chamar Max Bezos, ou pode ser chinés, ou que sea, pero que isto forma parte do que tamén se recolle no libro, e agora é moi común a prosa destes tempos, chamarlle o novo petróleo. O petróleo dos nosos tempos. E o petróleo son os datos. Claro, para ter este petróleo hai que ter instrumentos, non? Entón, non só basta con aceleración, con desmaterialización, sino tamén con grandes plataformas digitais, tecnolóxicas, que realmente, conectando co do petróleo, pois están sustituindo o que na nosa infancia e xuventude pensábamos que eran a expresión máxima do que poden ser as grandes empresas mundiais. Eran as sete grandes empresas petroleiras, que era, desde Rockefeller a outras, parecíanos que era, en fin, incluso que teníamos que lutar contra iso. Pois esas 7 hermanas, que daquelas chamaban así, agora son menos, creo que son 6, todas vinculadas máis ou menos a Silicon Valley, todas vinculadas a, bueno, no caso estadounidense, porque hai outras que son de China, non? Así que estas cousas non son tan fáciles de entender. De modo que a aceleración, desmaterialización, desterritorialización, estou con pero negando, pero para entendernos. Isto plantea un problema moi duro para entender a sociedade actual, non? Porque isto significa que se elimina, ou que se disocia totalmente, os espacios onde un se sinte próximo
ou que vive, ou que ten algúns afectos con aqueles cos que convive, etc. Incluso que se pode sentirse como identificado con eles, ou pode ser un espacio de identidade, que poden ser as nacións, ou comunidades grandes, ou que sexa, dos espacios onde se decide. E os espacios de decisión non nos controlamos, non nos coñecemos, son como un blitzkrieg, un nanosegundo, un golpe que das, me gusta, I like, o que sexa. Entonces, realmente, todo iso pode facerse sin estar nun territorio concreto. Iso non quer dizer que isto non hai, quer dizer que non tes necesidade de manter a fidelidade e lealtades con aqueles que están ao teu lado. Nin conviven contigo, nin que ao mellor pasean e os cruzas na rúa, o cual é terrible. Pero me parece que a cousa é así, non? De modo que a conclusión, que se repite moitas páxinas do libro, é que hai unha, como dice Xosé Carlos, unha compresión espacio-temporal. Se está cambiando a concepción do espacio e a concepción do tempo. O tempo xa non é un tempo que podemos, máis ou menos, xa non digo eu que haxe un tempo coas azóns na natureza, que iso xa desapareceu há moitos anos, hai séculos, pero incluso un tempo de algún modo medible e soportable pola nosa propia capacidade de percepción, senón que iso está fora do noso control. Por tanto, clac, 1000 millóns nunha conta, clac, 1000 millóns noutra conta. Como foi iso? Non sei, pero el dirá. De modo que esta compresión espacio-temporal é o que nos marca, eu creo que o que está sucedendo neste mundo. Consecuencia, que é moi difícil facer planear, que é moi difícil trazar o futuro. Primeiro, xa non sabemos se hai futuro, ou non temos un concepto claro de futuro. Pasamos 150, 200 anos, incidentalmente citas un autor polo que eu teño certa devoción, que se chama Reinhard Koselleck, pero noutros textos que non están aquí, que fixo unha aportación fundamental no seu tempo, mostrando como na conxunción da revolución científica e política e económica do século XVIII se creou unha ruptura epistemolóxica de modo que foi posible convertir a historia sagrada en historia secular, e convertir o paraíso en progreso, e facer posible pensar o futuro porque se distinguía do presente e do pasado. Agora, non temos pasado, nin temos futuro. Non sei se temos presente. Probablemente sí, pero vostedes verán. En suma, que a futurabilidade, por decir de algún modo, tamén é bastante complicada. Xosé Carlos usa outras metáforas, por exemplo, a metáfora do catalejo, é dicir, como ver lonxe. Pois ele dice en varios lugares, está dañado, está estropeado, non ve. Eu non sei se iso é verdade ou non. Bueno, dentro de pouco vou dar a palabra para... Non me metei, eso ven de Arthur Pigou. Sí, pero quero decir que tens que explicarlo. Xa sei que casi todo está dito, pero aquí está traído, digamos, a colación e con gran criterio, non? De modo que esta diagnose do mundo actual é penso que bastante atinada, un pouco preocupante, pero non demoledora. É dicir, non temos que baixarnos os brazos e dicir, que veñan a por nós. É dicir, que temos que, de algún modo, participar nesta propia dinámica, non? Queda un pouco a pregunta de dicir, que facer ante isto, non? Pero iso vou preguntar eu despois, non? Que facer ante isto? Solo para acabar esta primeira parte, dices en algún lugar que hoxe temos un problema cos datos, coa información, que máis ou menos ven a supoñer o que algún día observou o filósofo español Emilio Lledó, que lle oín, ou Llelín, non sei, decir esta frase, que el exceso de información paraliza el pensamiento. Lledó,
fin, un filósofo serio, dos máis serios que houve na España do século XX, e, por tanto, é nesa situación na que estamos, non? En fin, que é verdad que as sociedades, por lo menos as occidentais, apostaron por un capitalismo distinto do que herdamos da Segunda Guerra Mundial, un capitalismo distinto do capitalismo democrático con vontade de redistribución da renta, que era un dos seus eixos fundamentais para constituirse como tal. Apostaron os votantes tamén, con moita alegría ou non sei, apostaron por camiñar cara a un capitalismo prácticamente financiero, desterritorializado e desmaterializado, e as consecuencias son as que temos, non? Sobre todo, e con isto xa acabo a miña intervención, as consecuencias políticas que isto ten, porque non só son consecuencias económicas, que aí non poido, digamos que dicir, nada solvente, pero si algo máis nas consecuencias políticas, sobre todo no que se pode estimar como a sincronía ou disfunción entre o que é o ritmo da economía e o ritmo da política. E o ritmo da política estamos vendo que está padecendo uns grandes embates, xustamente, entre outras cousas, non só por isto, pero xustamente por eso, non? Porque a política é o ámbito, de algún modo, da posta en común de proxectos, da deliberación, dos acordos máis ou menos consensuados, dun planeamento relativamente coherente e a medio plazo, e, en cambio, esta economía dun nanosegundo, pois non deixa tempo eso, ou non deixa o tempo suficiente. E vémolo o que está pasando coa polarización política, vémolo nas impaciencias que hai nos parlamentos, vémolo na forma de exixir a sociedade gratificacións constantes ás súas demandas por encima de cualquier outra solución, o cual conleva narcisismo e insolidaridade. O importante son eu. Por tanto, que me den o que eu pido, narcisismo, que é unha das lacras da sociedade do benestar actual. E, por outra parte, insolidaridade. Claro, falta de valores, falta de compasión, falta de poder entender o outro. É dicir, deshumanización. O sea, hai aceleración, desmaterialización, desterritorialización, deshumanización, en fin, podíamos seguir con frases negativas, non? De modo que, e isto da política, pois, afecta moito aos espacios de decisión, porque afecta aos Estados-nacións e afecta ás fronteiras, afecta aos sistemas fiscais, porque hai moitas voces que dicen é que non se lle poñen impostos aos ricos, pero os ricos van onde queren. É a primeira norma, en fin, do que ten recursos. E, por tanto, que temos que ter un plan global. E ese plan global non é fácil de facer, non? De modo que, meu caro amigo, non sei que pregunta che vou facer, non? Ou todas o que estou dicindo aquí son casi todas preguntas, non? Pero, bueno, por exemplo, non vexo moi presente aquí no libro, ou non o lín, o mellor está, pero non. Se hai algunha posibilidade de recuperar os conceptos de responsabilidade social para evitar os desastres e os desmáns do capitalismo financiero. É posible poñer algún límite? É posible regular ou temos que aceptar a desregulación xa para sempre? É posible que as plataformas digitais tuveran abogados ben pagados que convenceran os xuíces de que o que eles facían aceptando todas as noticias que se publican nelas son as propias dun foro democrático e, por tanto, que contribúen ao benestar da poboación e, por consiguiente, non son responsables do que se dice, pero son beneficiarios do que consiguen. Como? Hai algunha forma para poder traballar neste caso? Bueno, e hai moitos outros. A política, en fin. Empezamos por aquí. Bueno, pues, déxame que antes nada empece por donde debo empezar, que aí está, que por agradecer, claro, ao Ateneo a invitación para ter esta conversa con un querido amigo de aí moito tempo,
gracias particularmente a Pancho, ¿no? Bueno, gracias naturalmente ao profesor Villares, que me acompaña hoxe aquí, pero sobre todo gracias a todos vostedes por asistir, ¿no? Bueno, plantexas unha cuestión que casi vou reservar para a segunda parte, porque casi vou dedicar uns primeiros minutos a explicar un pouco o argumento xeral deste libro para que se entenda o que creo que realmente ti fixeses alusión xa a algunhas das cuestións que creo que son verdadeiramente cruciais e que creo que fai non este libro, sino o contido deste libro particularmente importante neste momento que estamos vivindo, porque empezo recoñecendo unha cousa que un autor nunca debe de decir, e o sinto pois por aqueles de vostedes que xa compraron o libro, e é que o libro, este libro que foi entregado á editorial a comenzos do verán pasado, non hai ningún ano, que foi publicado a finales do ano 2024, é un libro que está desactualizado. É o que nunca debe decir un autor. Por certo, como outros moitos, probablemente, de moitos outros traballos que se refiren á economía, ás finanzas e á política democrática que foron publicados nos últimos anos. Por que? Pois porque a realidade está evolucionando a uns ritmos demasiado rápidos, acelerados, e fai que efectivamente algunha das cuestións, particularmente esta a que ti fixes referencia agora ao final, esta da relación entre economía e política no que ten que ver coas súas diferentes temporalidades, no que me vou centrar eu bastante agora nesta primeira intervención, pois isto creo que se plantexa agora dunha maneira particularmente dramática, pero isto vamos a reservar para a segunda parte, se te parece ben, non? Vou empezar entonces a facer unha exposición un pouco máis canónica, decidir un pouco realmente este libro, bueno, vai efectivamente de economía, vai de finanzas, vai de política democrática nunha clave temporal, non? Nunha clave temporal, se centra claramente aí, está claramente no seu título expresado, por certo, o título, efectivamente, o seu título é bastante bonito, creo eu, a mí, eu que casi do libro, do que máis conforme me quedei, foi co subtítulo que lle puxe, que esta economía política na noción de personalidade, debería de chamarse Economía política da desincronización, que é do que realmente non fala tanto da clave da aceleración, sino da clave da desincronización, que quere dicir que un pouco todos estes asuntos, este concepto non o inventei eu tampouco, sino que é un filósofo alemán da última escola de Frankfurt, Hartmut Rosa, que escribiu un libro moi luminoso sobre todo isto en términos de desincronización, e o vexo no ámbito que a mí me interesa, a economía e a política democrática. Un pouco a idea sería que aínda que o vector fundamental é o da aceleración, non todos os hábitos da vida avanzan á mesma velocidade. A velocidade non é a mesma, os ritmos non son os mesmos, nin moito menos. E isto na economía claramente hai unha diferencia moi importante en como se aceleran os diferentes sectores e moi claramente hai unha diferencia en términos de aceleración no que ocorre coa economía productiva e o que ocorre coa economía financiera, donde aquí se acabaron as coñas, aquí sí que aceleración, aquí sí que cabe falar, estamos no ámbito da economía financiera, claramente de tendencia o nanosegundo. Pero moito máis importante a desincronización, creo eu, que creo que se está plantexando nos últimos meses dunha maneira máis dramática, é esta desincronización entre economía e finanzas por un lado e política democrática por outro. Bueno, esta clave temporal que a velocidade, que os ritmos son cada vez máis acelerados, pois non é unha cosa de agora, sino que isto está nos cromosomas do propio capitalismo, desde o seu inicio, como ti dixeches, bueno, pois que hai casi 300 anos que este señor dixo el tiempo es oro, e desde entonces, bueno, hai un progreso, é unha tendencia que non deixa de ir
a máis, non? En donde o reloxo e o cronómetro cada vez ten máis importancia na vida dos individuos e na dinámica, e sobre todo na dinámica económica. E, ademais, isto é percibido xa desde o principio como algo conflictivo e como un elemento incluso de opresión, verdad? Hai algo que leín en algún sitio aquí, hai moitos historiadores importantes e a mellor me corrixen que leín en algún sitio de que xa na Revolución parisina de 1830 os obreiros salían á calle tirando pedras aos reloxos, verdad? Porque o consideraban un elemento de opresión. Bueno, algo desto. Sí, unha forma de ludismo, non? Bueno, todo isto, en todo caso, no século XX, sí que se alcanza unha certa velocidade de cruceiro. O século XX é definido por moitos como o século da velocidade, non? Bueno, pois porque os novos métodos productivos claramente o impoñen, non? Impoñen xa, digamos, xa o metrónomo é moito máis exixente, non? Os métodos tayloristas, fordistas, todo isto se traduce, non? Ten moitas implicacións de todo tipo, mesmo na cultura, efectivamente, na cultura que xa vemos como nestes movimentos da vanguarda de principios do século XX, nos futuristas, digamos, está o deus da velocidade un pouco por riba de todo, non? E, bueno, e non digamos a implicación que isto ten en elementos tan importantes da cultura popular do século XX como a linguaxe cinematográfica, que foi definida por Walter Benjamin, que era un fulano que non daba puntadas sin fío, este Walter Benjamin, como a dinamita da décima de segundo. Bueno, todo isto efectivamente avanza ao longo do século XX, pero digamos que hai un cambio de escala sustancial, que cando efectivamente empeza o que aquí se estudia, que na década de 1970, de 1980, o capitalismo experimenta algúns cambios absolutamente sustanciales, o que supón unha muda de pel absoluta, un cambio de pel. En moitos aspectos, pero o que ten que ver con isto eu destacaría dous aspectos fundamentais. Primeiro, a revolución tecnolóxica dos fluxos da información, que bueno, isto se pode resumir na famosa Lei de Moore, famosa, pero a mellor moitos non oíron falar da Lei de Moore. Este Gordon Moore, ti me corrixe se digo alguna barbaridade, este Gordon Moore era un enxeñeiro norteamericano que dixo a mediados dos anos 60 algo así como a capacidade de acumular información por chip se duplica cada 2 anos, non? Bueno, o cumplimento inexorable disto, isto significa que todo o que chamamos o mundo digital se duplica cada 2 anos, mesmo se dice que isto, a Lei de Moore se queda corta porque desde principios do século XX é cada ano e medio, o sea, do século XXI, é cada ano e medio, o que quere decir que dentro de ano e medio todo este tinglao que temos montado se terá, si se sigue cumplindo. Bueno, todo isto se traduce naturalmente en isto, hai moitas maneiras de expresarlo. Eu creo que por poñer un único dato, referido ao centro, un único dato, o centro de supercomputación, este famoso de Barcelona, que ten o supercomputador este de o Mare Nostrum 5, creo que é do ano 23, se ven, non me confundo, o Mare Nostrum 5 é do ano 23, pois o Mare Nostrum 5 é 10.000 veces máis rápido que o Mare Nostrum 1 que é do ano 2005, é dicir, en 18 anos se ha multiplicado a súa velocidade por 10.000. Bueno, a este fenómeno estamos facendo referencia a unha revolución extraordinaria, por un lado, por outro lado, un cambio, que a veces isto se ignora, un cambio nas pautas culturales fundamentales do capitalismo contemporáneo, que ten moitos aspectos, pero que eu centraría nun. Esta idea de que a pregunta fundamental de que, pero para que sirve, que propósito ten unha actividade económica, que propósito ten unha empresa, aparece unha resposta única, unívoca, non é posible salirse aí durante décadas. Unha empresa ten un único propósito, que é maximizar o valor maximizar o valor para os seus accionistas, punto. Aí se acaba, e no menor tempo posible. O sea, calquera outra consideración
relativa ao territorio no que se ubica esa empresa, os seus traballadores, os seus consumidores. Isto é algo que se dará por engadidura en todo caso, pero isto un empresario non ten por que ter en conta para nada eso. Un empresario está para maximizar exclusivamente o valor das súas accións. E punto, non? Bueno, isto é un cambio fundamental, Isto é un cambio fundamental porque isto supón que a referencia absoluta das grandes organizacións económicas se dá, e para isto se desenvolven sistemas emerciais e sistemas productivos e sistemas de logística, está en maximizar por riba de todo, o beneficio no estricto corto plazo, e isto, sin máis, induce unha tendencia que sin a cal creo que non se entende o capitalismo contemporáneo, que é unha tendencia moi marcada ao cortoplacismo. É dicir, que aquelo dos vellos capitáns de industria, Moncho, aquelo dos o sea, os Buddenbrook, aquela saga de industriais de Hamburgo, na novela de Thomas Mann, aqueles buscaban enriquecerse. Os capitáns de industria, claro que buscaban enriquecerse, pero buscaban enriquecerse no tempo. E se era necesario que pasaran generacións e que ao final se lle reconocera que lle puxeran unha estatua no centro do pueblo. Ahora, todo eso se acabou. Aquí non hai Buddenbrook, aquí o que hai é Gordon Gekko. Saben que é Gordon Gekko? O protagonista de Wall Street, é un pouco paradigma de todo este novo mundo. Os Buddenbrook quedan atrás, que chega é Gordon Gekko. Bueno, todo isto produce múltiples cambios en todos os aspectos da economía. Na economía productiva, desde logo, cambia, os sistemas gerenciais, cambia os sistemas, os modelos de consumo, verdad? Isto se traduce nos modelos productivos, aparecen estes sistemas básicos para entender a economía productiva moderna como os sistemas just in time, que o dice todo, a expresión just in time, que isto en Vigo non hai que explicalo, en Vigo isto, porque isto Citroën non se entende desde hai 30 anos ou 40 anos sin este, ou aparecen os novos sistemas, digamos, de relación de xerar novas pautas de consumo, etc., como todo o que ten que ver co modelo Benetton, o modelo Inditex, etc. Todo isto fai que todo vaya máis rápido. Pero todo isto non se compara para nada co que ocorre, e este é un elemento de desincronización fundamental, co que ocorre nas finanzas, porque efectivamente as finanzas se convirten no gran sector económico, verdad, nos últimos 30 ou 40 anos, cun protagonismo que nunca houberan tido, entre outras cosas, porque hai dous cambios fundamentales nas finanzas contemporáneas. Por un lado, hai un cambio cuantitativo, un cambio de escala, o peso das finanzas no ano 2008, no momento da crise, é moi diferente, é 4 veces maior do que tiñan peso relativo no ano 1980. Pero, por outro, non solamente hai un cambio de escala, sino que o que hai fundamentalmente é un proceso extraordinario de metamorfose. E dentro dese proceso de metamorfose aparece este elemento, verdad, de a relación co tempo, a superaceleración, que ven posibilitado porque probablemente fora das big techs, fora do propio sector das empresas tecnolóxicas, probablemente non hai ningún outro sector económico que incorporara estas tecnoloxías disruptivas con esta intensidade, con este ritmo, con esta forza, que fai que efectivamente, xa hai máis de probablemente 10 anos que este dato que vou a dar casi era válido, que un único operador cun único terminal é capaz de realizar máis de 100.000 operacións en todo o mundo, por suposto, en todo tipo de mercados, máis de 100.000 operacións por segundo. Entón, aquí sí que aparece isto do nanosegundo, claro, nanosegundo, como decir... Sí, hombre, a maneira de definirlo é 10 elevado a menos 9 segundos. A ver, que sexa eso, pois é imposible precisarlo. Está claro, non? Non teño nin idea. Pero o que está claro que sí podemos falar de microsegundos, de microsegundos, sí, porque isto permite, estos sistemas de high frequency trade, o sea, estos sistemas de alta frecuencia permiten que unha boa parte que, pois, máis da metade das transaccións que se realizan na Bolsa de Nova York se realizan en microsegundos. Se realizan en microsegundos. Isto abre un mundo absolutamente novo, sin o cal non se entende o capitalismo contemporáneo, como digo, que
que introduce, podemos velo despois na conversa, pero introduce algúns resultados bastante importantes, o sea, que non son de broma, precisamente, aparte do cortoplacismo, aparece unha tendencia moi marcada á impredecibilidade, non? Impredecibilidade, isto que falamos de que este un mundo de incertidumbre radical, non de riscos, non unha sociedade de riscos, sino de incertidumbre radical. Pois probablemente ten moito que ver con isto que estou dicindo, unha tendencia de inestabilidade, un elemento de ausencia de control, que ten que ver con algo que decías ti, non? Sí, de ausencia de control. Logo vamos á cuestión da regulación. Un elemento de ausencia de control que a mí me fai recordar sobre isto da aceleración. Hai algúns produtos culturais, seguín bastante a pista desto, porque, claro, estaba escribindo o libro, algúns produtos culturais interesantes ao longo do século XX. Por exemplo, o famoso H.W. Wells, o famoso Wells, este escribiu un relato moi interesante chamado The New Accelerator, que non sei se está traducido ao castelán. The New Accelerator, que un tipo, un inventor, inventa un elixir para acelerar os fenómenos que o rodean, non? E, efectivamente, bueno, isto produce unha serie de cambios, unha serie de resultados e tal. Pero acaba o relato dicindo, será un éxito, produciremos e comercializaremos o acelerador. E en cantas consecuencias xa iremos vendo. Sí, en cantas consecuencias xa iremos vendo, non? E un pouco isto é unha parte, porque non me vou, podemos, se queredes, logo no coloquio falar deso, non? Pero todo isto, por exemplo, este fenómeno que estou dicindo, pois produce un fenómeno absolutamente novo na historia das finanzas, que son os chamados flash crash. Os flash relámpagos, dos cales hai un montón nos últimos 15 anos, desde o máis importante, que estaba a punto de levarse, parecía que se levaba todo por dentro. Durante 10 minutos todo se hunde, pero se hunde. Accenture prácticamente desapareceu o seu valor, sí? Durante 8 minutos. Logo endereceu, sí? E, bueno, isto que ocorreu, cuestión de minutos. Pois isto hai cantidad de episodios. Saben o máis inquietante desto? Que sobre sobre os asuntos financeiros non se prodigan os grandes análisis en revistas como Nature ou como Science. Pero Nature ou Science, queda constatado onde aparecen, non? Aparecen varios artículos tratando de explicar este fenómeno dos micro. E saben o máis inquietante de todo isto? Que non se acaba de a resposta final de isto é que non acaba de estar claro. Sí? Sobre iso podemos volver dentro de un rato, pero déixame que fale da política democrática. Se me deixas 5 minutos, porque eu creo que esta é o máis importante, digo, ou polo menos eu tal e como vexo desde a perspectiva de agora, non? Porque un elemento máis importante aínda de desincronización é o que xa estaba na túa intervención, non? Que existe entre economía e finanzas en xeral, por un lado, e política democrática polo outro. Por que? Pois porque, efectivamente, a política ten moi difícil poñerse o paso da economía, das exigencias da economía, non? Por exemplo, a política, o problema dos retrasos da política económica, que eu me dediquei durante 40 anos, en fin, da miña labora profesional, non? Pois, o problema dos retrasos cada vez se soluciona peor na política democrática. Por qué? Pois porque, efectivamente, as exigencias dos agentes económicos, cada vez os gobernos, os suxeitos políticos, teñen máis dificultade para seguir ese paso. Saben que pasa? Que como resultado de isto, a propia política democrática se acelera. ¿Sí? Este é un fenómeno bastante importante. Se acelera en que sentido? Pois porque, no sentido de que algúns elementos, dos que eu creo que son considerados como elementos máis xenuínos do proceso democrático, por exemplo, a deliberación. A deliberación democrática cada vez se fai máis difícil. ¿Sí? Por exemplo,
o peso dos parlamentos, é dicir, isto que se dice de que hai determinados órganos no organigrama da política democrática contemporánea e determinados órganos que tenden a ser primados, verdad? E outros van quedando atrás, non? Os órganos que adquiren máis protagonismo cada vez son os máis executivos. Son os que son capaces de tomar as direccións máis rapidamente, ¿sí? Non solamente eso, o sea, esto significa claramente que o poder executivo vai tomando cada vez máis protagonismo frente ao poder legislativo. Pero non solamente eso, sino que órganos non elexidos, como por exemplo os bancos centrais, ¿sí? Os bancos centrais nunca tiveron un protagonismo maior. Os bancos centrais son os grandes protagonistas das políticas económicas dos últimos 20 anos, non? Desde a explosión da crise famosa de 2008, todo isto, non? Son claramente os grandes protagonistas. Pero que iso ten moito que ver coa súa capacidade de dar resposta rápida aos problemas, non? Por un lado, estou constatando este fenómeno que creo que é importante, que é o fenómeno de que a política se acelera, pero por moito que se acelere, sigue estando atrás e sigue habendo unha manifesta insatisfacción con respecto a que a política democrática seña capaz de dar resposta ao que a economía contemporánea exixe. Frente a isto, que facer? Frente a isto, vamos entonces a esta parte, si queredes, con intervención do público, porque, pero, sí. A ver se vai isto, sí. Quería decir algo para ser un pouco máis prudente do que fun antes, porque creo que isto foi levado hasta un punto que santas finanzas, santas finanzas, santas finanzas. Pero das finanzas só viven uns poucos. Todo o que habría que preguntarse é que quen produce o que comemos, vestimos, necesitamos cada día. Os señores estos financieros que dan cun clic e moven 100.000 millóns ou 10.000 ou 1.000, o que sexa. Non, aquí hai un problema moral. Hai un problema moral. Porque non podemos admitir que as finanzas faigan o que queren e a política que nos siga si quere. Porque que é o que está detrás? E aí non opera a necesidade de destruir a política. Necesidade de destruir a política. Porque a política, queiras ou non, son regulacións, son algo normas, son, no principio de Montesquieu, é algo que limita o poder. É un poder que limita o poder. Pero hoxe, quen limita as plataformas digitais? Quen limita aos que antes eran os grandes empresas e hoxe siguen da moito máis? Que son, incluso, se meten de estranjis na Casa Blanca e dan saltitos na Casa Blanca. Entón, como é posible admitir moralmente e políticamente isto? Entón, aquí, os economistas tedes moita razón, sabedes moito, tal, pero hai que volver un pouco a economía que daba pautas morais, non? É dicir, que non podemos admitir que isto teña que ser así. Ou admitimos, claro, hoxe a política é evidente que se fai, incluso aquela que non nos gusta, de forma democrática. Salvo o caso de China, e algúns máis, pero moitas das dictaduras que hai ou que están regresando, os autoritarismos que están volvendo, son feitos desde o punto de vista e con instrumentos democráticos. E son votados pola población. E manteñen os parlamentos en activo. É dicir, que dá unha apariencia. É dicir, que hai un problema que a mí me preocupa tamén. O sea, isto que tú describes é correcto, penso eu. Pero outra cousa, hai un punto moral desta descripción. E ese punto moral, porque claro, eu entendo que o capitalismo ten a obriga de maximizar os seus beneficios, que duda cabe, pero ten a obriga de ser responsable, e ten a obriga de cumprir certas normas, e ten a obriga de non deixar a xente na cuneta, porque esa xente na cuneta é un consumidor tamén, é un cliente probable, hipotético, que sexa. Entón, como podemos facer compatible isto? Porque claro, o gamberrismo financiero é moi atractivo, é unha cousa de casino, tú falas do casino varias veces, non?
do libro, un bazar, un casino. A xente xoga, pero xoga con que? Xoga cos servos de la gleba. Xoga co que están dando información que é o máis valioso que ten a empresa. Porque a empresa non só vende produtos, sino que vende información. E se vende esa información procede de alguén que aporta. Entón, creo que aquí temos que, claro, parar un pouco. Dou a volta ao que dicía antes, non? Pero, quer dizer que non podemos admitir sin ninguna crítica esta situación. Quer dizer que temos que armarnos de algún valor moral, non? Sí, logo, claro, a política ten moitas limitacións, eu estou de acordo con eso. Ten moitos órganos que non son eficientes, digamos, o que ten mesmo esa cantinela de que non nos representan e que en parte era verdad. Os populismos nacen por algunha razón, que non é que sexa unha mente malvada que nos disemina populismo polo mundo, sino que nacen da propia sociedade. Agora, todo isto é reformable, ou pode ser reformado. O que nos falta é unha teoría política e uns principios morais para poder actuar. E iso os economistas clásicos, Smith, Ricardo, Marx, incluso Keynes, daban pautas morais. Se indicaban onde se podía ir e onde non se podía ir. Eu xa que non temos eso, nin tampouco na Academia de Economía. Eso merece unha reflexión desa palabra. Sí, totalmente pertinente, interesante todo o que acabas de decir, concordo totalmente con eso, non? Eu creo que a maneira de afrontar, ti acabas de decir, temos que parar, non? Isto, para un economista, isto se chama regulación. Isto te mete a conversa, introduce a conversa no ámbito da regulación. No propio conto de Wells, hai un momento en que dice, bueno, pero isto habrá que ter algo preparado para isto, non? Ademais, xa iremos vendo. E entón inventan como un anti-elixir, outro elixir que é o desacelerador, unhas gotiñas para desacelerar. Necesitamos un elixir de alguma maneira, e este elixir se chama regulación. Sabes que pasa? E agora vou explicar o que quería decir antes cando dixen que o libro estaba en parte, creo que quedará claro, desactualizado, non? Que o libro está escrito moi nunha clave, falábamos outro día, que eres optimista, nunha clave final relativamente optimista que non a comparto hoxe. Eu son moito máis pesimista que o tipo que escribiu o libro. E eu vou explicar, isto creo que ten certa importancia, porque o mundo, e particularmente Europa, sal da pandemia cunhas claves diferentes das que tiña. Porque no ano 20, 21, 22, parecía que efectivamente os grandes policy makers, os grandes decisores políticos no mundo entenderan que algúns elementos de descontrol, de inestabilidade, de impredecibilidade, non é solamente que poideran ter todo isto unhas consecuencias morais, sino que podía ter unhas consecuencias dramáticas en términos estrictamente económicos, non? E fora polo que fora, efectivamente se puxeron a tarefa de darlle un xiro a algúns aspectos importantes da política. Se aparece unha idea de política a longo prazo que desconocíamos, todo isto da doble transición da que estivemos oindo falar, da transición de unha economía máis concorde, amigable co medio ambiente, por un lado, e por outro lado, a digitalización. Toda esta transformación pensada no tempo, con obxectivos deseñados claramente no tempo, todo isto ao mesmo tempo que se produce nesto, ou parecía que se producía, quizá algúns fomos demasiado cándidos en creelo, que se producía un cambio
na cultura económica básica do capitalismo. Por exemplo, isto que decía eu de que para que propósito ten unha empresa, durante 50 anos, 40 e tantos anos, eu non escoitei prácticamente a ninguén con algunha capacidade de decisión decir outra cousa que eso. E, sin embargo, no ano 21, no ano 22, Academia Británica, Business Roundtable, que é un tinglao que agrupa as principais empresas norteamericanas, e outros ámbitos, e o foro de Davos, o sea, algo que é o símbolo casi do supercapitalismo, puxeron negro sobre blanco que unha empresa e o propósito da economía ten que ir moito máis lonxe, ten que ir moito máis alá deso. Todo isto, digamos, no ano 23, no ano 24, entonces, podía entenderse como unha certa clave de desaceleración. Sí? Bueno, pois isto é o que creo que cambiou dunha maneira sustancial, pero sustancial, absolutamente, nos últimos meses. Porque, eu digo, frente a todo isto, hai que parar, decimos ti e eu. Estamos de acordo. Hai que parar, hai que desregular, decimos. Pero é que hai xente que non dice iso. Home, claro. Pero non é que... Eu, se fora algún deses, non pararía. Non. Pero é que hai xente que non é que diga que vamos a deixar. Non. É que hai que ir na liña da superaceleración. O sea, hai movementos intelectuais que se chaman aceleracionistas a sí mesmos. E estes movementos intelectuais teñen unha conexión política importante. Hai un aceleracionismo de ultraizquierda, claramente, porque todo este mundo de descontrol, de inestabilidade e tal, pois pode provocar un colapso do sistema, pero hai un aceleracionismo de extrema dereita, que eu debo dicir, me avergonzo desto, pero eu isto incluín nunha nota do libro. O sea, non fui capaz para nada, non sei se eu ou alguén, de darse conta de que este movimento dos aceleracionistas de dereitas en poucos meses iban a estar levando a política de Washington, do primeiro poder político do mundo, porque este mundo dos sobreaceleracionistas, estos son os que creen que efectivamente, como a política democrática non nos sirve, porque vai a un paso totalmente diferente e non ten nada que ver, porque o único que fai é é bloquear a innovación, todo isto, por tanto, hai que suprimir os mecanismos. Isto explícitamente ditos, este é o novo feudalismo, esta idea, digamos, son filósofos como un tal Nick Land, probablemente nunca oíron falar del, un tal Jarvis, que veñen dicindo que en realidade desde hai tempo, veñen dicindo, pero hasta hai pouco tempo, eran como o extremo do extremo do extremo, que solamente algúns chalaos se prestaban atención, pois para o que é a miña sorpresa, todo isto se está convertindo no que estamos vendo. O sea, a figura de Elon Musk, o sea, todo isto, digamos, non sei se se convertiu na filosofía oficial xa de Silicon Valley, pero dunha parte importante, quizá da parte máis decisoria de Silicon Valley, desde logo que está na cabeza deste Elon Musk. E sabes que pasa? Que unha parte, que isto que vemos en 2 meses, isto é Bill Gates, Adobe isto é Bill Gates, é guerra relámpago. É a invasión de Bélxica. Todo isto, exacto, pum, Guderian, non? Guderian cos tanques, isto é a guerra relámpago. E isto sí que creo que debemos de ser conscientes disto, porque a mí me parece alucinante, pero é absolutamente real. O sea, vivimos nun mundo no que os sobreaceleracionistas teñen moito protagonismo. Entón, se che parece? Sí. Agora, para baixar un pouco o suflé, damos a palabra ao público por si quere intervir, porque xa queda canto media hora, non? Menos. Queda escasamente media hora, non? Entón, isto é un tema que debe dar para moito, e, por tanto, invito aos presentes a facer preguntas, comentarios, ou que sexa, ou críticas, como estimaren oportuno. Está aquí previsto xa un microfone para poder falar
con autoridade e repercusión. A ver, é todo tan acelerado que ao mellor non se animan vostedes, non? Que? A ver, por alusión, se non, bueno, está ben. Non quería dicilo, pero... Que eu non quería falar, porque me interpelastes moitas veces, pero como ninguén o fai. A ver, eu non sei como... É unha pregunta porque non sei como interpretar este momento, Sacho. É dicir, ti falache do trading automatizado ou automático, non? Que efectivamente é capaz de comprar e vender en microsegundos ou menos. De feito, as empresas que negocian con eso, que especulan, instalan as súas computadoras o máis preto posible das computadoras que xestionan as accións das empresas. Porque gañar un kilómetro en fibra óptica supón reducir o mellor un nanosegundo. Esa pode ser a diferencia entre comprar e vender antes que outro, non? E perdona que te diga, porque é importante. E aí, en ser capaz de adiantarte nese nanosegundo, hai unha bolsa gigantesca de ganancias ou de pérdidas. Claro. É dicir, este é un mundo, quizá convén decilo, este é un mundo no que non solamente obtén unha ganancia quen acerta, sino quen acerta antes. Quen acerta antes... Claro, quen dá a primeira vez. Pero aí quería centrar eu a pregunta. Porque entón, vivimos, digamos, desenvolvemos unha tecnoloxía que cada vez é máis rápida. E, lóxicamente, hai moita xente que se aproveita desa rapidez, ou para facer máis cálculos, ou predicir mellor como vai evolucionar a carteira das empresas, ou comprar antes, ou vender antes, etc. Bueno, era previsible. O problema é que me dá a sensación de que agora o que se está acelerando é a toma de decisións non fundamentada nas máquinas, nos datos, na explotación desos datos, en ter, digamos, unha información anticipada ou privilexiada, senón simplemente, pois, non sei, casi caprichosamente, caóticamente. O que fixo cos aranceis Donald Trump, cunha ecuación ridícula, é dicir, absolutamente simple, pero non porque podía ser simple, é máxica, non? Cantas ecuacións ten a física que son E igual a mc cuadrado, por exemplo, non? Que é a máis importante probablemente da historia. Mira que simple. Pero esta é simple no sentido de estúpida. E con eso, o tipo máis poderoso do mundo pretende, digamos, según el, volver a recuperar o que era seu. Cando é unha absoluta estúpida. Entón, que guía? Porque eso non o guía, desde logo, digamos, ningún ente tecnolóxico que poda darlle unha información que o resto do mundo non ten ou non ten aínda. Entón, non sei. Para min isto é inexplicable, porque se fora o único gicho do mundo, perdón, o único home do mundo, que tuvera este comportamento disparatado, pero non, estamos vendo que isto realmente prolifera. Entón, é o capricho que parece gobernar a toma de decisións. Xa non é a disponibilidade de unha tecnoloxía cada vez máis potente e aqueles que a teñen, lóxicamente entre comiñas, porque eu coincido co que di Moncho, de que debería de haber outros valores, principios, etc. A mí sempre me gustou moito a frase, xa acabo, de cando se anuncian os resultados da empresa anuais e di tanto despois de impostos. Esa é a frase que a mí me gusta. E se os impostos foran aínda máis grandes, mellor todavía. Porque esas son as regras do xogo. Claro que a empresa ten que maximizar o beneficio, pero despois de cumplir con todas as súas responsabilidades sociais que as marca, en definitiva, unha política democrática, claro. Sabes que pasa? O capricho procede... Espera que sí, ao mío coincide a pregunta, mas... Non que... bueno. É que, se me deixas, porque vai bastante o punto, ou polo menos o fiei... Na miña cabeza se fiou bastante ben, creo, o argumento a propósito do que dices, non? Porque o capricho ten que ver co feito de que é un país, desgraciadamente,
país estamos, si esto se quedara confinado a aquel país, pues problema para os norteamericanos, pero que o que estamos vendo é un espello do que non tardaremos en ver nosotros ou outros países, non digo particularmente nós, non? É un país que se dirixe claramente a unha crise constitucional profunda, que é un dos elementos máis totémicos da súa democracia, que o checks and balances está posto claramente en cuestión. Pero, fíxate, o tipo non se pode decir que non o anunciara. Dixo, seré dictador por un día. E isto é a idea de Blitzkrieg. Seré dictador por un día. E nese día, que non é un día, pero son 2 meses ou 3, ou o que seña, está realmente facendo cambiar a propia naturaleza do sistema político norteamericano. E é precisamente esa posición que claramente ten unha emerxencia autoritaria o que permite o capricho, non? Porque, digamos o dictador, pero a personalidade autoritaria se pode permitir o capricho porque non ten elementos de compensación, equilibrios, elementos de, non? Ou polo menos o vexo así. Non te convence o que digo? Convénceme, eu confiro o que vis. O tema é eu estou falando de que queira ser dictador. Como era que evidentemente esa tentación de ser dictador non é exclusiva de Donald Trump. Quero dicir que un pode ser dictador con criterios que desde o punto de vista dos seus objetivos políticos, da súa concepción da sociedade, de, non sei, a política educativa, pues, sigue ese guión. Pero aquí hai un caos, aparentemente, de decisións. É dicir, non hai un renglón que seguir. Non hai unha información que che dá unhas perspectivas que outros non teñen. Entón, é a parte que a mí me descoloca. É como se fora absolutamente non é simplemente que se rompera a sincronía entre política e economía, que me dá a sensación que se rompe a razón. Sí. Date conta que a política, eso que dices dos avancéis, xa remato, isto que dices dos avancéis, é para darlle a razón, isto que dices dos avancéis, realmente isto que coñecemos onte, hoxe, isto vai contra a cultura máis elemental do propio Partido Republicano que sempre defendeu o contrario. Isto é verdade. Entonces, bueno, por que se pode impoñer isto? Pois porque o Partido Republicano e os representantes na Cámara e tal están completamente diluídos neste momento, creo eu. Perdona, Pancho. Sí, no, vamos a ver, eu quería de alguma maneira manifestar que dende finales de 1900, dos anos 60 do século pasado, xa na escola monetarista de Chicago aparece o concepto que ti hacía referencia que como novo obxectivo da empresa, que é a maximización do valor actual para os seus presentes accionistas, tal e como se formulaba por Solomon xa en eses anos. Que cambia desde principios dos anos xa 70 do século pasado deica hoxe? Porque ese principio de obxectivo da empresa xa estaba. Por lo tanto, as empresas empezaban a mover por aí. O que cambia fundamentalmente é o tema da aceleración tecnolóxica, do procesamento de datos, da digitalización, donde, digamos, as sociedades en xeral pois non superon ver eso que decía Wells, es decir, que vai a pasar despois. E non se adoptaron decisións no seu momento. E agora, como no tema do cambio climático, estamos chegando tarde. E vamos a seguir chegando tarde. Claro que é necesario un proceso de regulación, como é un proceso necesario atender toda a problemática do cambio climático. É necesario, efectivamente, un proceso de regulación non xa do capitalismo, sino de todo este proceso que ti estás manifestando, que é moi claro, non? É dicir, que a non regulación das grandes empresas tecnolóxicas de Silicon Valley pois está facendo que, efectivamente,
a democracia se vaya reducindo e estén aparecendo, lóxicamente, por la propia dinámica do sistema, novos autoritarismos, non xa en sociedades autoritarias na súa constitución, como pode ser o caso de China e tal, senón incluso en sociedades democráticas como as europeas, porque o xurdimento da extrema dereita non é outra, non ten outra razón que este proceso de necesidade, por así decirlo, da lógica do capitalismo de crear e de adoptar decisións sin contar con o consenso democrático, sin a deliberación democrática, sin mesmo os parlamentos. A mí me parece que ese é o tema que, da mesma maneira que nos lanzamos, o vexo, por exemplo, nas escolas, inmediatamente a poñer a todos os nosos alumnos con os ordenadores desde os 6 anos e agora estamos vendo as consecuencias que eso está tendo, bueno, pois a nivel social o que ha pasado efectivamente é que nos hemos entregado en corpo e alma a esas novas avances tecnolóxicos de control, de información, de datos e tal e cual, e agora, pois, efectivamente, estamos, digamos, vendo as consecuencias que eso, que non haber actuado no seu momento, está traendo para as nosas sociedades democráticas. Ali atrás. E ali tamén, sí, hai dos palabras atrás. Non sei se vas a contestar ou... Non sei se queres contestar. Hai un tema que tú tocas e que a mí tamén me preocupa moito, que se está claramente dando unha falta de sincronización entre as decisións de tema político, económico e a nivel informático. O problema é a solución que, digamos, que os que teñen os donos da información as gafan, concretamente Google, o dixo públicamente, a solución que ofrecen para, digamos, que non haya esta sincronización. Exactamente dicen que as decisións económicas van a un ritmo, as políticas van a 10 veces máis ritmo que a económica, pero as outras van a 100 veces máis. Isto que significa? Que poñen na mesa que as decisións políticas e as decisións económicas paralizan o progreso. E, digamos, é unha batalla que están dando e que están ganando partidarios. E a min me preocupa cal é a solución. Eu non a teño. Hola. Bueno, escoitouse bastante, non? Creo que falamos tanto falando do libro como neste debate, neste coloquio, como un pouco esa cuestión da aceleración que indicas, en fin, e outros asuntos veñen moi marcados por eu escoitei dúas cousas principalmente, pola cuestión da financiarización ou financiarización, chamemos como queiramos, da sociedade, e tamén pola propia aceleración tecnolóxica, por esa evolución da tecnoloxía, e que eso levaría a que a esa disincronía e tal entre unhas cousas e outras. Sin embargo, non falamos da concentración, porque outra das cousas, quizás eu creo que isto non ocurriría se non fora porque eso levou ao mesmo tempo a unha concentración. Hai 30 anos, cando éramos novos, diríamos do capital, ou se quizás podemos usar outra expresión que queda máis fino. Pero, bueno, pero insisto, a concentración de capital. E entón, eso sí que é unha disincronía terrible. Porque, claro, é dicir, cando o capital se concentra nos extremos super relevantes, sí que hai unha disincronía con un poder político menos centralizado. E entonces tamén hai outros episodios na historia onde ao producirse esa disincronía aparecen xente que non se chaman aceleracionistas ou que non lles chamamos aceleracionistas, o aconteceu en algunhas ocasións, pero esa disincronía entre a concentración do poder económico e a concentración do poder político chama a fora estorbos, que é o que está ocurrindo un pouco con ese aceleracionismo actual. Por lo tanto, creo que a concentración económica é un elemento moi a considerar, moi a considerar. E me parece que o modelo da disincronía, se non considera isto, queda un pouco coxo. Bueno, e logo, unha consideración final un tanto discutible. É dicir, que ao final de todo,
todos somos responsables, porque decimos, claro, nos llevamos as mans á cabeza, pero son responsables os estados, porque non regularon no seu momento. E somos responsables nós, cando todos os días resulta que polos institutos vai a xente por aí a decir o importantes que son as matemáticas, con perdón dos matemáticos, que é a tecnoloxía e o pouco importante que é a filosofía, o que é a historia ou estas cousas, e que tal e cual. Entón, claro, é dicir, eso xenera como outras cousas, e non é o único. Pero claro, que todos temos a nosa pequena parceliña. Claro, pues estamos dicindo a xente, oiga, non pense moito, tal. Entón, a propia formación que estamos todos de acordo, porque hai que acelerarse tecnolóxicamente, os propios gobernos democráticos tamén siguen por esa línea. Pois claro, en fin, todos temos algo. Hai unha cultura tecnolóxica que se considera, digamos, o estándar, o desexable, tal, e outro, pois, bueno, que se lle vai facer? Bueno, vamos tirando, non? Pero eu creo que iso é un elemento de... Bueno, pero en realidad o que quería... Son chorradas. O que quería era facer unha pregunta. Existía unha alternativa histórica, o mesmo que se falou no seu momento das alternativas históricas á industrialización. Existía unha alternativa, se nos situamos nos anos da crise dos 70, non? Que cando empeza todo isto, no período anterior á segunda globalización. Existía unha alternativa histórica a todo isto? Ou non? Dentro do capitalismo? Esa é a miña pregunta. O sea, se o capitalismo... O que queres decir é se houve un momento crítico no que levou esta deriva e se podía haber levado outra deriva. Este desastre podía ser así dentro do capitalismo, sobre todo tras a caída da Unión Soviética. Bueno, iso é unha cousa moi importante, porque o triunfo sobre o modelo do socialismo real foi decisivo non só para a consolidación, sino para a legitimación do sistema capitalista, que se visteu como rapaxes moito máis, non digo elegantes, sino moralmente moito máis aceptables. Aquelo non funcionaba, aquí estamos nós, que funciona. Pero, bueno, isto eu non sei se pode ser ou non pode ser. Aproveitando que estou no uso da palabra, quería dicir algo sobre este asunto, sobre o enigma Trump, non? Por que actúa como actúa? Que, en parte, creo que se podía facer análogo moi en pequeno como actúa Milei, que teñen algúns puntos en común, non? E é que o seu obxectivo é romper as normas do que pensábamos que era sempre, porque hai moita xente que dice isto son situacións post-fascistas ou fascistas ou que sexa. Pero, en cambio, están facendo o contrario. O que están facendo é destruir os instrumentos con que os fascismos actuaban. Están destruindo os estados, a capacidade de intervir na sociedade, de limitar ou non, pero ainda que sexa de forma favorecendo ou interesada. Así que isto é verdadeiramente unha revolución cultural. É unha revolución cultural de un calado que creo que non estamos aínda examinando ben. O primeiro, quero dicir que non digo nada de todos os presentes. Pero me parece que Trump non fai as cousas porque sí. Ni Milei anda coa motosierra porque sí. Porque é un modo o máis rápido posible de crear outro modelo. Se non temos que abandonar os criterios básicos das ideoloxías políticas vellas. Eles están noutra cousa. Non saben moi ben o que, pero o que queren é, sobre todo, privatizar, eliminar todo tipo de fonte de legitimidade para regular e, por tanto, ser amos do mundo, no caso de Trump, amos do mundo non a través dun imperio, que sería o lóxico nunha situación antiga. Un imperio. Un imperio, canto máis forte sexa o Estado, a defensa, a súa capacidade intimidatoria, sabemos desde Macedonia que é así. Pero eles non están indo por esta dirección. Non están fortalecendo o imperio, senón que están aparentemente debilitando. O sea, o están como dividindo en porcións e aquí un caos e el máis guapo se salvará. Isto a mí me parece que é moi preocupante, pero o que non sei... A alternativa non é volvamos ao Estado liberal, volvamos ao capitalismo democrático, volvamos ás regulacións,
porque iso xa o tuvemos e fracasou. Entón, temos que buscar outra fórmula, que non sei qual é, pero é evidente que isto é un reto, é un desafío, pero é un desafío en toda regla. E que pasa ao mesmo tempo nun país tan grande como Estados Unidos, é un país pequeno, en fin, irrelevante económicamente no conxunto mundial, como Argentina, debe nos dar algunhas pistas de que algo está sucedendo. E que isto pode tamén estar en Europa. E en Europa podemos ir nesa dirección. Europa está agarrada a uns principios que son os dereitos, o respeto, os dereitos humanos, a regulación, etc. Pero claro, que dixo o vicepresidente dos Estados Unidos cando veu a Viena? Ustedes están contra a libertad de expresión. Eso foi o que tuvo o Santo Juego de dicir. Por qué? Porque ustedes queren manter dereitos sobre a libre comunicación e a libre expresión, por exemplo, nas plataformas digitais. Eso é ser antidemocrático. Eso foi o que dixo. E o que dirá moitas outras veces. Entón, estamos a un desafío, creo que xa non é só se os parlamentos funcionan ou non, é se a economía vai rápido ou non vai rápido. É que isto é unha situación, creo que un pouco precaótica. Ahora volvo a poñerme un pouco máis serio despois de... Acabas ti, non? Porque creo que temos que acabar. Sí, hai un par de cousas que aparecen, aparte, comparto bastante todo o que acabas de decir, que aparecen en varias das intervencións. Claro, todos somos responsables, é verdad. E, entre outras cousas, somos responsables porque durante moito tempo tivemos unha idea moi cándida, moi naif, de todo este proceso de transformación que estaba, por exemplo, todo o que ten que ver con Big Data, todo o que ten que ver coa sociedade de rede, incluso, xa que o relacionamos coa democracia, mesmo moitos pensamos que, cándidos de nós, que todo isto, un mundo de non sei cantos miles de pantallas interconectadas, facía posible o soño da democracia directa, ou acercarnos a eso. Pois é un disparate, visto desde hoxe, un disparate. Claro, la libertad avanza. La libertad avanza. Eso es. Viva la libertad, carajo. No, eso, viva la libertad, carajo. Bueno, e isto que dices da concentración é absolutamente bien, pero isto é unha concentración moi singular, Isto que dices xa, de concentración, a mí me parece que é un elemento fundamental para entender o mundo no que vivimos, porque, efectivamente, o grado de monopolio que hai neste momento, pois hai que remontarse a principios do século XX para topar algo parecido, ou nunca. Bueno, pero digo, pero que estos son uns monopolios moi singulares, estos non son as grandes compañías, estos son os monopolios da atención, ¿sí? Estos son os monopolios da atención, e isto, entonces, nos introduce neste mundo de crise cultural, que é o que ti facía referencia, claro. Acabou, non? Temos que, non, digo, que cerradas ás 9, non? Vale. Aquí, como me mandaron controlar un pouco isto. Antón, está bien. Antón. Hai un elemento que é obvio, me parece a min. O elemento máis evidente é que hai declive dos Estados Unidos, que é o que precisamente Trump quere, e que, en certo sentido, continúa a política que empezou con Biden e con Obama antes, de situar a Asia como epicentro da política estadounidense, e relativamente ao ascenso chino. Non digo que hai dous elementos que son obvios. Un, o declive dos Estados Unidos e do Occidente, no seu conxunto, e o outro, o ascenso, particularmente de China, pero non só. E non se pode entender a Trump sino como un intento de evitar ese declive do peso do imperio. É verdad que ele é leninista, é dicir, é un señor que está intentando tomar o poder do Estado, de algún modo, efectivamente, provocando unha mutación rápida dese Estado. Pero, en todo caso, se non se toma en consideración este elemento, non quero dicir que o aspecto tecnolóxico, da aceleración, das Big Tech e todo isto non teña importancia, pero o trasfondo histórico máis evidente
que é, repito, o da caída da Unión Soviética, o da incorporación de 1.100 millóns de traballadores, quero recordar, ao mercado, co que eso implicou de descenso de salarios en Occidente, de concentracións de capital, etc. En fin, un conxunto de fenómenos que non se poden obviar e que, evidentemente, a política de Trump non é a política de Trump, é a política que ten certa continuidade nas presidencias anteriores. É evidente que ela o fai dun modo que resulta, non sei se calculado e desde logo caótico, pero el e os que están con el, pois, sin duda alguna, o que están é intentando revertir o declive do peso dos Estados Unidos. Hai que recordar que teña o 50 e pico % do PIB mundial no ano 45 e hoxe o PIB de Estados Unidos é aproximadamente o 15% do PIB mundial. Por tanto, isto é, digamos, o dato central. máis alto. Pero bueno. Según o informe Draghi é o 27%. 2024, pero bueno, é igual, que seja 20, 21, 22, igual. O informe Draghi, o informe Letta, eu os vexo como intentos de experiencias de desaceleración, sabes? De que alguén se poña ao frente para meter racionalidade a toda esta dinámica un tanto perversa e incontrolada. ¿Sí? Son italianos. Xa que estamos co fenómeno Trump, unha pequeñísima aportación. Vamos a ver, eu concordo coa última intervención e penso, de que mellor é rompedor o que vou decir, pero eu que penso que a posible solución ao problema actual que está representando Trump vai vir da man dos chinos. Eu tamén creo que serán os chinos, paradóxicamente, os que de alguma maneira lle fagan frente e non permitan esa reversión total que parece que se quere pretender. Eu creo que o que hai detrás de todo isto, non é unha teoría miña, está bastante explicitada, é un intento claro de revertir o problema que ten Estados Unidos coa súa débeda. O que quere é baixar o volumen enorme de débeda que ten. Esa pode ser un pouco. Está conseguido unha cousa evidente. Está aterrorizando a todo o mundo, é unha evidencia, pero son dos poucos, e non son un defensor del, ni moito menos, obviamente, que non creo que sea parvo. De parvo non ten nada, na miña opinión. É un inconsistente en moitas cousas, é irreflexivo, etc., pero ten unha pauta, na miña humildísima opinión, moi clara. Está poñendo en práctica, para desgracia nosa. Respecto a unha cousa que dixo Villares sobre o tema, a min esas apelacións, digamos, a epístolas morais, a bondade universal, etc., parecen maravillosas. Eu sigo pensando que a política, a pesar de todo a influencia que poida ter estes movimentos actuais de esta aceleración, etc., seguirá existindo, porque a política forma parte da natureza humana. E non quero afianzarme na miña ingenuidade de pensar que a máquina non vai poder todo. Podería comentar un caso práctico que a mí se me ocurre neste momento, unha dúbida que teño, non? Hasta que punto ese presencialismo da urxencia pode influir nas administracións. Entón se me ocurre un caso práctico. O que se está falando dunha eventual fusión, que eu creo que non é unha fusión, é unha absorción dunha entidade bancaria española por outra, a min asáltame a dúbida de a resolución final que teña que adoptar o organismo correspondente este precisamente mediatizada un pouco por esa urxencia, non? O cal sería terrible, na miña humildísima opinión, porque debería representar que a opinión, en fin, a vontade, o interés dos accionistas, etc., quedaría totalmente desvirtuado. É dicir, sería unha devaluación absoluta da capacidade do particular, do cidadano, etc., na toma de decisións. E nada máis, moitas gracias. Dice o presidente que acababa, por tanto, moitas gracias.